Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal, saúdos? Moi boas tardes, señoras e señores. Estamos ca información. Hoxe é mércores, día 22 do mes de xullo. Estamos na radio, na televisión municipal de Cerceda. Hoxe vamos a falar, como non, da Festa do Cociño, este próximo sábado. Falaremos das actividades culturais e deportivas. Este mes é o prazo que teñen para anotarse, as que organiza o Concello. Tamén de un obradoiro de formación tecnolóxica que poden facer rapaces e rapazas do Concello nas próximas semanas. Falaremos tamén da romería do Adro de Rodís, que xa ten o cartel publicado. Lembramos tamén que o Ministerio para a Transición Ecolóxica concedeu unha axuda de 30 millóns para a central de bombeo de Cerceda. De eso falaremos, escoitaremos o alcalde. Tamén de doazón de sangue, que se pode doar sangue a semana que ven en Cerceda, da ITV de Maquinaria Agrícola, que tamén estará a semana que ven na Silva, e das axudas á natalidade que se poden solicitar. No tempo, as previsións para a xornada de mañán é de que temos un enfriamento, haberá baixada de temperaturas e haberá incluso máis nubes que sol. Este próximo sábado, día 25 de xullo, se celebra a edición número 18 da Festa do Cociño no Acevedo, en Cerceda. Durante todo o día actuará a Charanga Santa Compaña e o grupo Faíscas da Pontraga. A partir das 2 da tarde, hai degustación xa do churrasco, cociño, polvo e produtos da cociña galega, donde, lembren o custo, o precio por ración é de 15 euros. A venta anticipada remataba na xornada de onte e agora poden seguir sacando eses tickets, pero ali mismo na zona da carpa, donde se fai o churrasco, o pulpo e todos os produtos da cociña galega que se ofertan por 15 euros. En canto á selección da parcela, mañán é o día, mañán xoves día 23 de xullo é o día no que terá lugar a selección da parcela a partir das 5 da tarde. Para facelo de xeito organizado, todos os interesados, mañán xoves, día 23 de xullo, a partir das 5 da tarde, poden ir a seleccionar a parcela que precisen para poñer as súas carpas e os seus lugares de lecer para o próximo sábado. Recordar que dentro do programa para o sábado tamén haberá hinchables gratuitos para a cativada de as 3:30 da tarde ata as 7. E logo, a partir das 8, xa será a actuación das orquestas Los Satélites e París de Noia. Sobre isto, aínda que sexa breve, falou o noso alcalde de Cerceda. En canto ao Cociño, se anticipar, como ben sabe moita xente, que van estar as orquestas Os Satélites e París de Noia, vai estar a xente de Faíscas da Pontraga, e máis ou menos vai haber unha liña continuista con respecto ao que foi o ano pasado, tamén no tocante aos espacios. E continuando con máis información, lembramos que durante todo este mes de xullo é o prazo que teñen para anotarse nas actividades deportivas e culturais. Durante todo este mes de xullo, é dicir, ata finais da semana que ven, está aberto o plazo para anotarse nas diferentes actividades deportivas e culturais que se organizan por parte do Concello dende outubro deste ano ata maio ou xuño do seguinte ano. Poden inscribirse no rexistro do Concello polas mañáns de 9 a 2, presencialmente ou, se queren, por internet, pola sede electrónica na web municipal. Tanto na sede electrónica e internet como no rexistro atoparán tamén todas as actividades que se ofertan, horarios, prezos, etc. En canto ao aula de informática de Cerceda, organiza un obradoiro de formación tecnolóxico. Os días 12, 13 e 14 do próximo mes de agosto, o aula de informática de Cerceda, o aula CEMIT, organiza un obradoiro de formación tecnolóxica para a rapazada de 10 a 16 anos. Ali van a aprender deseño e impresión 3D, tamén electrónica, robótica e programación, de xeito divertido. Serán os 3 días das 10 da mañán ata as 12:30, de 10 da mañán a 12:30 no Centro Cívico. Para inscribirse, lembren que as plazas son limitadas, son gratuitas pero limitadas. Para inscribirse poden facelo por WhatsApp no 644 529 990 ou por correo electrónico
cemit.cerceda@xunta.gal. Xa coñecemos tamén o cartel da Romería Agro de Rodís, que vai xa pola edición, para este ano, vai xa pola edición número 6. A romería o próximo sábado 1 de agosto, terá lugar a 6ª edición da Romería do Agro de Rodís. A festa comenzará ás 12:30 coa sesión vermú amenizada polo DJ Carreira. Ás 2:30 haberá un gran xantar popular donde asociados, amigos do equipo de fútbol do Rodís Fútbol Club, en este caso serán os que vaya dirixida esta romería popular, este xantar, mellor dito, popular. Tamén recordar que están disponibles os carnés de socios para a próxima temporada. O menú do que vai a ser ese xantar popular será de empanada, polvo, a feira, churrasco, sobremesa e café. Todo a cargo da pulpeira Luis Guerra. Os prezos para os asociados do equipo de fútbol, 10 euros. Para os non socios, 42 euros. E para os menores de 12 anos, 20 euros, e a partir de 6 anos para baixo xa será gratuito, pero deben de anotarse igualmente. Os tíckets están a venda ata o mércores da semana que ven, 29 de xullo, ata o mércores 29. Os asociados poden retirar os tíckets na Casa Xusto, donde tamén poden, se queren, retirar o carné para a próxima temporada. O resto, os que non sexan asociados, teñen que facelo tamén, se queren, na Casa Xusto, pero tamén na Taberna de María ou na Cafetería Golán. Máis programación despois da sesión vermú e do xantar a partir das 5 da tarde, entrega de premios Compromiso coas Raíces. A 6 da tarde, sorteo espectáculo, a 7 actuación musical de Monse Machado, ás 10 da noite sesión fin de festa co DJ Roquiño. Todo na Plaza do Adro, na iglesia de Rodís, onde haberá carpa, música en vivo, sorteo e sorpresas, organizado polo Rodís Fútbol Club e a Asociación Carballo Jordo. Máis temas. O Ministerio para a Transición Ecolóxica na xornada de Antonte concedeu unha axuda de 30 millóns para a central de bombeo de Cerceda. O Ministerio para a Transición Ecolóxica e Reto Demográfica, o MITECO, acaba de asignar en total para toda España 165 millóns de euros en axudas para incentivar 7 proxectos de centrais de xeración eléctrica por sistema de bombeo. Entre todas está a Central Eléctrica de Bombeo de Cerceda, promovida por Coventina Renovables, do grupo Taxa, que recibirá unha aportación de 30 millóns de euros. O proxecto de Coventina para Cerceda foi a de maior puntuación entre as 7 concedidas e que supoñerá unha inversión de 400 millóns de euros, que neste caso, no mes de xuño, xa obtivo autorización definitiva por parte do Goberno para conectarse á rede cunha capacidade de evacuación de 400 megavatios. Lembren que utiliza o lago das Encrobas para extraer auga e bombeala ata a zona do Monte Xalo, e, en este caso, un mecanismo circular que permite despois aproveitar a forza da gravedade hidráulica para xerar enerxía cando esta sexa máis necesario. A decir que había outros proxectos en Galicia, pero que non conseguiron estas axudas. Deste proxecto, o alcalde de Cerceda falou, por exemplo, na cadena SER, entre outros medios, e escoitamos un extracto do que dixo. Un impulso que se adire perfectamente á nosa filosofía. Convertir a Cerceda pouco a pouco nun referente en economía circular e nun referente de equilibrio do progreso, non? No sentido de que xera movimento económico, xera emprego, e ademais se vai cumprindo con todos os actos reglados, faino dentro dun prisma de sostenibilidade. Estamos falando dun proxecto de máis de 400 millóns de euros, iso todos podemos entender o que significa para a área e para a comarca. O feito de que sexa un concurso de transición xusta tamén leva aparellado unha serie de cuestións de interés común. Este proxecto vai supoñer dende este mismo ano 67.500 horas de formación para persoas da zona. Tamén hai todo un beneficio público, todo un interés público. Están incluídas as actuacións de impulso e mellora da contorna do lago das Encrobas, non? Cuxa posta en valor, pois, non só debe ser compatible coa iniciativa, senón tamén fomentada baixo noso punto de vista. Continuamos co informativo para falarlles agora de doazón de sangue.
Si vostede quere doar sangue, decirlle que a semana que ven, o xoves 30 de xullo, no campo da Feira de Cerceda, poderán doar sangue. Estará o autocar blanco doados pola mañán de 10 a 2 e pola tarde de 4 a 9. Lembren que para doar sangue hai que almorzar e despois de xantar esperar 2 horas, é dicir, tanto de almorzar como do xantar, hai que esperar 2 horas para facer a doación. Hai que levar a tarxeta de doación se xa é doante ou DNI se non, ou documento similar. En caso de que este tomando algún medicamento deben de levar o informe do médico e non facer unha comida copiosa antes de doar. Son recomendacións que xa coñecen todos os doantes, pero todos aqueles que queran sumarse ás doacións, lembren que Cerceda sigue sendo un dos lugares de máis doación en proporción de toda Galicia en esta época do verán. Insistimos que cando baixan o nivel de doacións e máis se precisa, porque sigue habendo necesidade nos hospitais para salvar vidas. Así que para doar sangue o próximo xoves 30 de xullo no campo da Feira de Cerceda, tanto pola mañán como pola tarde. E a Inspección Técnica de Maquinaria Agrícola vai a estar a semana que ven na Silva, dende o próximo 27 ata o 31, do 27 ao 31, toda a semana que ven na Silva, no campo da Feira das Nenas da Silva, estará unha unidade móvil da empresa Supervisión e Control para facer a ITV de maquinaria agrícola. Se queren pedir cita previa, poden facelo no teléfono 981 92 80 80 ou a través da súa páxina web www.sicitv.com no apartado de cita previa. Un día máis recordamosles esas axudas á natalidade que teñen o prazo aberto ata o próximo 30 de novembro. Ata o 30 de novembro poden solicitar estas axudas á natalidade, que é un pago único de 300 euros por fillo nacido ou por acollamento ou por adopción que naceran dende o 1 de novembro do ano pasado ata o 30 de outubro deste ano. Esa é a franxa de tempo na que, no caso de que dende o 1 de novembro do ano pasado ata o 30 de outubro deste ano tiveran un fillo ou por acollemento ou por adopción, a parte de nacemento, teñen unha opción a unha axuda de 300 euros que o Concello de Cerceda otorga para, en este caso, tentar de fomentar o aumento de poboación municipal e tamén axudar as novas familias. E xa rematamos co tempo. As previsións do tempo para a xornada de mañán é de que as altas presións comenzarán a debilitarse mañán, permitindo a entrada de aire do Atlántico na metade oeste de Galicia e coa chegada dun embolsamento de aire frío en altura. Isto fará que comencemos mañán a xornada con ceu moi anubrado, agás no leste de Lugo de Ourense. No resto teremos nubosidade pola mañán e incluso néboas que se irán retirando a partir do mediodía. Os ceus van a estar xa pouco anubrados ou despexados en xeral, especialmente no centro e no sur, e pola noite a posibilidade de chubascos illados e ocasionais na franxa atlántica. As temperaturas van a sufrir un lixeiro a moderado descenso, especialmente na mitade oeste debido a eses ventos húmedos do mar. Os ventos serán frouxos de compoñente sur, sendo de noroeste na mitade norte. Pois co tempo rematamos o informativo. Gracias pola súa compañía. Mañán voltamos. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Eirís, na redacción, e que lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada. Moi boas tardes. Adeus.